Saudos, que tal como están? Este mércores deuse a coñecer a programación das festas do Apóstolo que comezan o día 14 e se prolongarán ata o 31. Unha vez máis, Compostela Aberta aposta pola cultura do país e pola descentralización. En canto a nomes propios que veremos na Quintana, cabe salientar o de Macy Gray, The Gift, Dorian, Milladoiro ou Novedades Carmiña. A cantante Uxía, que fará un concerto coa Real Filarmonía, será a pregoeira deste ano. O vindeiro día 14 arrancan as festas do Apóstolo 2017, festexos que se alongarán ata o 31 deste mes e que, de novo, fan unha aposta polas actividades de balde, descentralizadas e con forte carácter local e galego. A programación arranca o venres da semana que ven, co pregón, que este ano correrá a cargo da cantante Uxía. A unha Uxía embaixadora do mundo da lusofonía cultural, tanto na cidade como no país, a unha Uxía reivindicativa, sendo unha das caras visibles no seu momento do que significou, por exemplo, Nunca Máis e o Prestige, pero unha Uxía tamén recoñecida institucionalmente, e pouco no propio Parlamento, interpretou con Budiño o himno galego, non? Eu creo que unha figura que nestes momentos é unha figura de consenso de todos e todas, unha muller que leva 20 anos vivindo na cidade e que para nós foi un placer que aceptara o noso convite. En canto aos concertos da Quintana, as festas arrancan cun festival chamado Terra de Fraternidade, no que poderemos ver músicas do mundo chegadas de lugares como Mozambique, Etiopía ou Brasil. O ciclo comezará con Raigaña e Mercedes Peón o día 14. Tamén pasarán polo escenario da Quintana a ópera Il Trovadore de Verdi, a xornada de folclore con Milladoiro como artista principal, os barceloneses Dorian ou Macy Gray. O Día dos Fogos o concerto estará protagonizado polos lisboetas The Gift e o Día do Apóstolo tocará o turno ás bandas galegas con Novedades Carmiña como cabeza de cartel. Mantemos tamén unha aposta nese escenario central pola noite das bandas galegas, cunha data significativa como é do 25 de xullo e cun cabeza de cartel que tamén ten un significado moi picheleiro como son Novedades Carmiña, unha das bandas en estes momentos centrais do panorama musical actual e do panorama indie, ainda que se eles me escoitan o de indie o mellor se enfadan e nos fan unha canción, e con outros grupos tamén coñecidos, como Comando Katana, Bifana, Bala. O marxe do escenario da Quintana, o Toural volverá a coller os grupos de Santiago. Outros lugares onde soará música ás noites será a Praza de Feixós, a Martiño Pinario ou a Alameda, cas tradicionais orquestras. Volve tamén o programa Artellando con actividades que chegarán a distintos barrios e parroquias. Tamén se repite a Romaría Cativa, que terá lugar o día 20 no Parque Eugenio Granel e tamén a Gala do Circo. Seguimos a falar de concertos, concretamente do que ofreceu hai xa 8 anos Bruce Springsteen no Monte do Gozo. Como lembrarán, a cita foi todo un caos, cun exceso de aforo que deixou a máis de 6.000 persoas fora do recinto. Agora o Supremo condena a empresa promotora a pagar unha multa de 700.000 euros. A sanción ascendía aos 2,5 millóns inicialmente. Estas imaxes quedaron na retina de moitos composteláns que o 2 de agosto de 2009 acudiron ao Monte do Gozo a ver a Bruce Springsteen. O concerto de The Voz estaba chamado a ser a cita musical do ano e acabou do peor xeito posible para moitos dos asistentes. 1.000 deles quedaron fora e outros 5.000 non chegaron a entrar ás súas localidades, provocando un caos poucas veces visto nun evento de tal magnitude. Agora o Tribunal Supremo ven de confirmar a multa que pagará a promotora do concerto, Big Tours, sanción que ascende a 700.000 euros. O alto tribunal considera que a rebaixa da multa inicial de 2,4 millóns de euros que fixo no seu día o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia é proporcionada co número de afectados. E un día máis lles falamos da folga de transporte. Neste sexto día de paro, Santiago veuse afectada en menor medida que noutros municipios da nosa contorna e que na cidade estánse a cumprir os servizos mínimos nas 6 principais liñas do autobús urbano. Tamén hoxe puidemos ver polas rúas de Santiago os manifestantes da folga do metal. Sexta xornada de folga no transporte por carretera que un día máis foi secundada pola maioría do sector. Nos municipios da nosa área de influencia o paro foi case total, mentres que en Santiago mantense o compromiso dos sindicatos de cumprir cos servizos mínimos das 6 principais liñas da cidade, isto é, a C2, a C11 e as liñas 1, 5, 6 e 7. Se a folga se convirte en indefinida a partir do día 13, o Concello buscará solucións para non deixar sen servizo os barrios e parroquias peor comunicadas. Por certo que esta folga sumouse a marcha do sector do metal que percorreu boa parte da capital galega esta mañá. Os traballadores do metal xa fan a súa cuarta xornada de paros, que continuarán todos os xoves do mes de xullo.
Máis asuntos, a revisión do Plan Especial da Zona Histórica entra nunha nova fase ca incorporación do experto Juan Requejo ao equipo que está a redactar o proxecto. Este consultor e xeógrafo farase cargo do Plan de Xestión, unha ferramenta que marcará a folla de ruta en ámbitos sociais. O primeiro será escoitar os veciños que farán unha reflexión sobre o casco histórico que queren ter. Son moitos os meses de traballo que levan ás súas costas o equipo encargado de revisar o Plan Especial da Zona Histórica, un documento premiado internacionalmente que data do ano 93 e que necesitaba unha actualización. Agora o proceso entra nunha nova fase e incorpórase a redacción do Plan de Xestión, que dotará de ferramentas o proxecto, dándolle unha visión máis humana e menos arquitectónica da zona vella. Para a súa elaboración sumase os traballos Juan Requejo, que ten como obxectivo buscar a fórmula para que o casco histórico volva a recuperar a súa vitalidade. El patrimonio desprovisto de la vitalidad que tiene que ir asociada a su conservación está en un estado crítico y con serias amenazas. Necesitamos que la ciudad histórica de Santiago, que durante siglos ha ido evolucionando con los cambios sociales que se han ido experimentando a lo largo de la historia, no detenga ese proceso, no quede inmovilizada y fosilizada, sino que sea capaz de adaptarse a los tiempos que vivimos y, sin poner en peligro los elementos patrimoniales que tienen tanto valor, sea capaz de encontrar su propio modelo en la ciudad contemporánea. A elaboración deste plan de xestión que vai da man do Plan Especial contará ca participación da propia cidadanía. É por iso que a partir de setembro organizaránse asambleas para escoitar a opinión dos propios veciños. Xa en outubro está previsto que se celebre unha conferencia estratégica para poñer en común as ideas formuladas e definir as chaves dese plan de xestión. Parábola da abundancia é o título da nova exposición que alberga o Museo do Pobo Galego. Trátase dun traballo dos artistas Terry Berkovich e Francesc Torres, no que nos amosan o día a día das mariscadoras da Costa da Morte e das Rías Baixas. O Museo do Pobo Galego segue celebrando os seus 40 anos de vida e faino cun amplo catálogo de actividades culturais. Hoxe inauguraba unha nova exposición, Parábola da Abundancia, un proxecto dos artistas Terry Berkovich e Francesc Torres que nace tras pasar 2 veráns fotografando e gravando as mariscadoras da Costa da Morte a Rías Baixas, e que ambos artistas quedaron fascinados por esta dura actividade ancestral. Un trabajo para homenajear a estas mujeres extraordinarias, ¿no? que se juegan la salud, literalmente, porque es un trabajo muy duro y es precioso de ver, o sea, emocionante. Berkovich é unha artista norteamericana que a través de Torres acabou sentíndose totalmente atraída pola nosa cultura. Por iso dixo decidiu viaxar a Galicia e colaborar neste proxecto. 3 años atrás estuvimos aquí trabajando durante el mes de julio para 2 años y entonces estuvimos invitados para hacer algo para el museo y hemos terminado con esto. A mostra consta de 10 grandes imaxes fotográficas impresas sobre tecido parcialmente transparente e suspendidas no teito e tamén de 2 vídeos das mariscadoras no seu lugar de traballo. Ademais, as diferentes salas están cargadas de obxetos propios deste oficio. A exposición poderá verse ata setembro. De todos os xeitos, teremos a oportunidade de facernos cas fotografías a través dun libro que sairá á luz a vindeira semana. Achegámonos agora ata o Hotel Monumento San Francisco, que este martes acolleu a gala Show Cooking de Tapas por Galicia. Miguel González Quintela facíase co premio do xurado profesional pola súa tapa Vieira de Outono e, por outro lado, Pablo Fuentes e Alberto Rodríguez conseguían o premio do público ca receita O Choco da Nosa Ría. A gala Show Cooking de Tapas por Galicia decidía onte a noite o mellor pincho das 7 cidades galegas participantes. Trátase dun evento que vai xa pola súa 3ª edición, promovido por Turismo de Galicia e que busca impulsar o turismo urbano e gastronómico aproveitando o bo facer e a creatividade dos cociñeiros galegos á hora de idear este tipo de pratos de pequeno formato.
A gala para escoller os gañadores tiña lugar no Hotel Monumento San Francisco e ata el asistían, a parte dos finalistas, varias autoridades, entre elas Nava Castro, directora de Turismo de Galicia, Belén do Campo, directora xeral de Gandería e Susana Rodríguez, directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Durante a gala o xurado anunciou os gañadores. Por unha banda, o premio do xurado profesional foi para Miguel González Quintela, do restaurante Gastrobar San Miguel en Ourense, pola súa tapa Vieira de Outono. E, por outro lado, o premio especial do público foi para Pablo Fuentes e Alberto Rodríguez, do restaurante La Bodega de Estrella en Ferrol, pola súa tapa O Choco da Nosa Ría. Os chefs galardoados remataron os seus pratos en directo e explicaron o proceso de creación. Ademais, os tres foron premiados cunha estancia nun balneario galego e cun trofeo creado especificamente para a cita polo escultor Luís Loureira. Santiago converterase na capital do xadrez no 2018. A Cidade da Cultura acollerá en novembro do ano que ven o Campeonato Mundial nas categorías sub-8, sub-10 e sub-12. Se agarda que o torneo deixe na cidade un impacto económico de €500.000 e a visita de 3.000 persoas entre participantes e acompañantes. Santi será a mascota, un peón peregrino a mar de simpático. Santiago foi elixida para acoller en novembro de 2018 o Campeonato Mundial de Xadrez nas categorías sub-8, sub-10 e sub-12. O torneo celebrarase na Cidade da Cultura e contará con máis de 1.000 xogadores chegados de máis de 80 países. Por las referencias que hemos trabajado en Grecia 2015, en Batumi, Georgia 2016 y lo que vemos ahora que se va a celebrar en septiembre en Brasil en 2017, las cifras que manejamos es de 1.000 jugadores y 3.000 acompañantes, en total 3.000 personas. Nos basamos en ello porque en Grecia hubo 846 participantes, 2.900 personas en total y 85 países distintos. Isto traducirase en un impacto económico de case €500.000, calculan na organización. Un evento que ven a confirmar a España como un dos países máis fortes no xadrez. España es un país que fuerte en ajedrez y en ajedrez joven. En los últimos campeonatos de Europa, haciendo el balance global por países, quedamos terceros detrás de Rusia y Armenia, que lo cual realmente es un puesto muy bueno, sacamos varias medallas, incluida una de oro, así que tenemos esperanzas, ¿no? Es difícil, un campeonato del mundo siempre muy difícil, pero que estaremos arriba en la mayoría de las competiciones, pues estoy seguro de ello, ¿no? O Museo Centro Gaiás será o epicentro do torneo que levará consigo distintas actividades como conferencias e talleres. Por certo, que hoxe tamén coñecimos a Santi, a mascota do evento, un peón vestido de peregrino. Os ceos cubertos darán paso ao sol de cara a fin de semana. Contámoslo de seguido grazas a Meteo Galicia. Os xoves Galicia continuará na influencia dunha baixa relativa localizada sobre a Península Ibérica que aporta moita inestabilidade. Deste xeito os ceos estarán parcialmente anubrados con chubascos, máis frecuentes e intensos no interior pola tarde e menos probables no litoral. O venres teremos ceos anubrados pola mañá con posibilidade de algunha chuvia feble no litoral norte. Pola tarde abriránse claros agás no sueste, onde poden aparecer nubes de evolución que deixarán algún chubasco de carácter treboento. As temperaturas tanto mínimas como máximas non terán cambios. O sábado agardanos un ceo pouco anubrado ou despexado en xeral, agás no litoral norte onde haberá nubes e polo sueste na tarde poderían crecer nubes de evolución e deixar algún chubasco. As temperaturas mínimas non van mudar e as máximas ascenderán. O vento será frouxo do norte. O xoves en Compostela espertaremos con ceos anubrados e cara a tarde alternarán nubes e claros. As temperaturas máximas subirán ata os 24 graus e as mínimas baixarán ata os 13. O venres teremos ceos cubertos durante as primeiras horas e xa cara a tarde despexará. As temperaturas apenas terán cambios e o vento será moderado do norte. O sábado agárdanos un día despexado e soleado dende a mañá. As temperaturas tanto máximas como mínimas non experimentarán cambios. Os ventos soprarán moderados de compoñente norte.
Botámoslle un ollo á nosa axenda cultural na que lles recompilamos actividades interesantes para o seu tempo de lecer. Estas foron as noticias máis destacadas do mércores en Santiago. Non se movan, que a programación continúa agora co Preguntoiro. Carlos Roma entrevista a Fefa Noia, directora do Centro Dramático Galego. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.